este sábado, día 12 de marzo, na Capela do Santo Antón, en Melide, ás 19 horas, houve un acto de divulgación e máis de lecer a través da música, cuyo tema de fondo, os irmandiños. Este acto que se está facendo en diversas vilas e cidades de Galiza ten por finalidade a divulgación e explicación do fenómeno de as revoltas irmandiñas, a primeira e a segunda. A primeira foi no 1467 e de importancia que tiveron pola loita en contra dos señores feudais na que estaban as irmandades nas que había de todo. Había desde campesinos, o sea, labregos, cregos e incluso tamén nobles que iban en contra de os señores feudales polo tema de os diezmos que cobraban e o abuso que facían. Porque o fenómeno irmandiño é un fenómeno que está bastante, digamos, ainda que hai bastante bibliografía, pero non é que este esquecido, pero está moi pouco divulgado. Sin certos, digamos, nos institutos e tal, pero a nivel, digamos, de povo, a nivel, digamos, máis sinxelo, para que sexa asumido e entendido, fanse estas conferencias recitales. Entonces, na conferencia, que, digamos, con varios participantes, ten por objetivo esa finalidade da divulgación e cada un fala dun tema. Así, falaron Mero, Mini, David Zotero, Alfonso Blanco, o crego de Guitiriz, presidente de Xermolos, o investigador, arquivista e máis pintor Alfredo Erias de Betanzos, Felipe Senén, ese extraordinario estudiador das nosas tradicións, e un servidor que tamén falou dos irmandiños aquí na terra de Melide. Entón, a primeira parte é unha conferencia que explícase cada un tema, entrase en materia respecto da historia, dos prós, dos contras, de todo o fenómeno das revoltas irmandiñas. E a segunda parte é un recital pola quenlla que musicou os poemas de Manuel María Unha noite foi o trebón, un CD que teño aquí na mão, que ten as letras e máis ten texto explicativo sobre as revoltas irmandiñas na Galiza, e cos poemas, a parte de todos os poemas, Canción da fuxida dos nobles, Cantiga do derrubamento dos castelos, Gloria e triunfo dos irmandiños, con debuxos, un CD con moito gusto, con debuxos, cas letras, que a historia dos irmandiños. É unhas cancións moi fermosas, musicadas polo grupo Aquenlla. Este CD está á venda en casas de música, aquí en Melide na librería Parrado, e tamén pódese conseguir o que lle interese na Asociación Cultural Xermolos de Guitiriz, que é a distribuidora, que o seu email é xermolos@xermolos.org. Repito, xermolos@xermolos.org. É a distribuidora de este CD. Falando xa así, complementando aquí en Melide, porque se fixo Melide, porque se fai tamén noutras vilas, como dixen antes, e noutras cidades, pero aquí, en plan tamén así de divulgación, en plan pedagóxico, en Melide xuntáronse os irmandiños, co fin, xuntáronse máis de 40 lanceiros, baixo o escudeiro Xan de Melide, e acordouse derrubar as fortezas que había aquí. E derrubouse a forteza do castelo, por iso chamamos o castelo onde está o cemiterio, e a capela do Carmen, que, por certo, que a pedra do castelo fixose a actual iglesia parroquial de Melide, a do Santo Espíritus. E despois tamén, outra que caeu aquí en Melide foi a fortaleza de Grobas, que está no concello de Melide, en dirección a Arzúa. O lema dos irmandiños era Deus fratesque Galiciae, Deus
cos irmáns galegos. Que é moi interesante, sobre todo, aconsellamos este acto que organizou na Asociación Cultural Terra de Melide. É un acto moi interesante para a parte das asociacións culturais, para institutos, para centros de ensino, incluso para outro tipo de sociedades, que é un acto moi fermoso, repito, pedagóxico, conferencia máis moi amena, e logo recital do grupo Aqueña. Breve nesa retórica sobre o tema que nos ocupa, e despois un breve concerto do grupo Aqueña, dando fe deste traballo que fixemos e que acabamos xa hai uns meses. Fago, en principio, por ser membro da Aqueña e por ser o que recibiu o comunicado de Manuel María un día despois do Festival de Parriñas en Civil, dando un paseo despois de xantar, díxome que sería bo que el que tiña unha obra de teatro que falaba dos infantinos, que se titula Unha vez que Perón, obra que previamente coñecía, e que sería bo divulgarla, aí non tanto pola calidade que pode ter a obra, sino porque reconfortaba o estima de galegos. É dicir, verse recoñecido na historia, no pasado, saber que o noso pasado non é como nos contaron, saber que tivemos entidade e vontade de ser e que seguimos mantendo gracias a eles, que guardaron esa dignidade e que nos mantiveron en pé confortados, eso enche de peito a calquera. Pois aquele era o motivo que o Manuel María dicía que dixo en concreto que gustaría que eu dixi, olha, pero é que esa peza de teatro ten únicamente 3 temas para cantar, 3 poemas, e dixo, non, ten máis, con vistas a isto que nos vou dicir. E entonces fíxonos chegar a mí pois 8 poemas máis, en total 11, que son os que están no CD. Eses poemas dificultan hoxe porque son reiterativos co texto, e entonces por eso decía, quero que Manuel Lourenço ou Pancho Pillado na obra de teatro arranxe o que haxe que arranxar e que miña máis ti musiquedes estes poemas. Aquel legado pasou, nós tiñamos outras historias en mente, morreu Manuel e quedou a vontade de nós seguiremos musicando a Manuel María sempre, porque conectou e conecta moi ben con nós, ademais desde o territorio dos afectos, non só da palabra, non só da poesía, sino das lembranzas, quedou grabado no disco duro de calquera de nós que compartimos con ele. Pero había que facer unha lembranza agradecida, un homenaxe, e non atopamos mellor fórmula para facelo que recuperar eses 11 poemas, facer unha grabación, intentar difundir. Teñemos que decir que este traballo estaba subvencionado pola Xunta do Partido, incluso estaba protegido e amparado. Cando cambiou de goberno a Xunta, 5 veces nos pediron a documentación para 5 veces negarnos calquera xunta. O problema do asunto era que xa estaba en estudios, xa había que pagar os traballos feitos, e o grupo asumiu ese costo, e ademais como quedaramos de regalarlo a Irmandade Manuel María da Terra Chaco, que preside Alfonso Ranco Torrado, a agrupación Xermolos, que é unha agrupación que tamén se move, que se manexa e que resiste, sin subvencións, así por iniciativas culturais que nos convocan periódicamente na Terra Chá a toda Galicia. E, bueno, ese foi o motivo de facer o disco, ese foi o motivo de que agora teñamos este empeño en divulgalo, que se venda, que se coñece ese apartado de historia que non nos deron oportunidade de coñecer. Desde ese punto de vista, e para que lembredes durante o tempo que dure, trátase de reconfortarnos na autoestima, como decía. Prézome de querer a todos estes seres que están aquí, de coñecer aos membros que componen esta extraordinaria mesa, e poderei, ademais, irles dando o turno de palabra e irmos presentando.
Vou empezar por aquí. Este mini, saberlo ben, porque vedes de vez en cando ven as feiras aquí, e vimos de vez en cando os actos culturais a Melide, é membro da Quenlla, compañeiro e amigo meu desde a infancia, aquela que nos xuntou e que nos levou ao Instituto de Lugo a estudiar, compañeiro de vitorias poucas, de derrotas moitas. Estas últimas son a mellor forxa para fundir unha verdadeira amizade, peza fundamental deste traballo que xuntos realizamos na Quenlla, voz poderosa implicada nas causas puras e máis nosas, na defensa da dignidade e naqueles tamén importantes saludos máis breves que propician tanto as milicias como as fisturas e que nos levan xuntos por espacios eternos.
dice, danse nas cidades de señoría episcopal. Son os novos episodios dunha longa loita que os seus habitantes veñen mantendo pola súa autonomía. Compostela é unha das cidades que demostra a súa inquietude. Aproveitando a ausencia do arcebispo López de Mendoza, créase unha irmandade, co obxecto de garantir a orde da justicia. O facedor dela é un caballero chamado Luís Sánchez de Moscoso, que en coa súa influencia diante de don Álvaro de Luna na corte dirixe e propicia os desexos dos compostelanos. Esta irmandade ha de mostrarse moi exiña como un instrumento idóneo na loita antiperuana. En 1422 estaba na revolta encabezada por este caballero e un nutrido grupo de artesanos. Pretenden anular a señoría eclesiástica e converter Santiago en cidade de realeza. Pensade, unha irmandade é unha asamblea convocada por un factor enviado con atributos legales, es decir, permiso real e estatutos, na que se elixían os cargos dirigentes e se acordaban cuotas para o seu financiamento. Había 3 cargos: os alcaldes, que tiñan o máximo poder judicial e ejecutivo; os procuradores, que poñían en práctica os acordos de irmandade e actuaban en representación dela; e os cuadrilleros, que mandaban os grupos armados para impoñer a orde. Ainda que a maior parte destes postos de dirección foi acaparada pola burguesía, boa parte da fidelía dos labregos humanos a estas irmandades se participaron na expresión espontánea. Decirvos que a gran revolta irmandiña dase a primeiros de 1467 e as irmandades coordinanse nunha irmandade xeral do Reino de Galicia e pronuncianse a favor do reino de Enrique IV na súa loita co pretendente don Afonso. E isto é curioso, porque don Enrique IV vai necesitar a súa bendición xa de la terra outros reis e as irmandades, e pronuncianse a favor do rei Enrique IV contra o pretendente don Afonso, porque a don Afonso apoiaba a maior parte da gran nobreza da terra. Co favor do rei estaba a última das revoltas, a máis forte e importante, dase entre 1467 e 1469, e está dirigida polos cabaleiros Pedro de Osorio, Diego de Lemos e Alonso de Lanzos. Da violencia desta derradeira e definitiva guerra van fe máis de 150 torres e castelos arrasados. En pouco menos de 2 anos, os irmandiños, cun verdadeiro exército, controlan o reino de Galicia e parecen estar en condicións de impoñer as súas aspiracións de súa justicia. En 1468, morre don Alfonso pretendente e o rei Enrique IV asina a paz aos seus oponentes cabaleiros dos nobles galegos. E xa non necesita do apoio irmandiño. A reacción da nobreza non se fai esperar e dende Portugal na primavera de 1469 un destacado protagonismo de don Pedro Álvarez de Sotomayor e de Pedro Madruga, os seus exércitos afogan as ansias dos irmandiños e someten definitivamente na batalla da Almáciga en Compostela. Unha das cousas que nos chamou a atención a nós é porque cando estudiábamos historia se nos falaba sempre das comunidades de Castela, acordamos aquilo de Padilla Prado do Almonado, ou das xermanías no Reino de Valencia. E non se falaba da primeira grande revolta europea, que é a Revolución Irmandiña. Por que se nos falaba de tantas historias que non nos pertenecían e se nos furtaba esta? Bueno, realmente por a mesma razón que se nos nega o reino suevo, o primeiro reino formado despois da caída do Imperio Romano en toda Europa. Por a mesma razón que se nos negou a historia vista desde un punto de vista marxista, que é a única maneira real de ver a historia. É dicir, desde un punto de vista económico e desde un punto de vista de money, que sigue mandando iso. Porque creo que xa me lo dixo, eu vou insistir nele. Para nós, a grande revolta irmandiña é posiblemente o feito necesario para recuperarmos ese orgullo de ser persona que nos negaron. Todos vos sabedes que desde a escola, aquel primeiro que se lle ocurría soltar unha palabra en galego, decir, unha palabra do país, no medio daquela escola castelanizante e arrollante, daquele campo de concentración, era realmente
Rápidamente era abafado chamándolle justo ignorante de pacto. Eso agora, estes que nos ven con decretos de plurilingüismo, parecen ignorable, pero é real. Eliminarnos o que tiñamos máis dentro de nós, aqueles xermes de orgullo por as cousas do noso avó, do noso padrino, do noso pai, aquel carro, aquel xego, aquelas cousas que eran tan de nós. Eliminámonos porque sabían que así nos anulaban, que así podían fazer o que estaba acá. Pois para nós este fin, esta rebelión, é parte da nosa historia, é parte da historia da Península e é parte da historia da humanidade. E, por tanto, nós somos como herdeiros daquela xente, somos partícipes destes feitos e somos tamén persoas. E temos historia e temos necesidade de sermos orgullosos do que temos, non contra ninguén, senón a favor nosa da oportunidade. Estes actos poderían facerse en grandes salóns, en grandes edificios, incluso aproveitando os moitos medios de expresión social que temos, que son os medios de comunicación, pero a nos interesa nos facerlo así, na distancia curta e ao natural. Sabedes por qué? Porque a canción é un modo expresivo da sociedade e ten que partir dela, sin metela por cables, ni por enchufes, ni por historias raras. Aunque tamén é un modo individual de descargar tensións, serve para relatar e comunicar, para facer posibles moitas ilusións e mesmo sonhos. As cancións viven na realidade dos tempos e pasan a vivir tamén na nosa memoria. Aínda que sexan novas e o sentido, sendo a primeira vez, recoñecéndolas e volvémolas ao iluminar na feliz lembranza, acordámonos de anacos delas e van e veñen pola alma transportando momentos que non son outra cousa que tempos e espacios xuntos. Sensacións agradecidas e inesquecibles, porque por dentro todos nós temos deseñado un circuito sonoro propio e intransferible, único e persoal, unha banda sonora da nosa película existencial, tan singular que resulta irrepetible e nunca é a mesma. Da nosa vida conformada por aqueles simples que xa son parte de nós, como recentos, gravados totalmente. Da nosa vida conformada en cores, en recantos, en densidades que somos incluso pequenos para poder transmitirlas, para poder decirlas. Quedan como pintadas con trazos nas entrañas perennes das vivencias. As cancións son iso, alentos e desalentos, que trasfegan o aire da respiración en notas vibradoras que non se moven, senón coas cordas vocais, en ondulacións prolongadas, sonoras, que levan tamén os sentimentos e pasan a ser propiedade non só de quen as fixo, senón de todos aqueles que as sentiron, de todos aqueles que os acumularon como patrimonio persoal de cada quen e o común e colectivo da sociedade, chegando mesmo a nosa alma. Falar de cantantes e cantores é terminoloxía distinta. Cantantes son aqueles que copian o que sentiron outros e fan que fan. Cantores son os que executan o que senten en primeira persoa, como portadores. Presento-vos agora a Alfonso Blanco Torrado. E o segundo, pola dereita, Cedelo Ali, é un dos máis importantes dinamizadores da cultura en Galicia. É o encargado da Asociación Cultural Xermolos. É o presidente da Irmandade Manuel María da Terra Chá. É cura, é o único defecto que ten. Pero bueno, hai que dicir que cura é un bo cura. E ademais é un cura bo. Con él, algúns de nós encetamos moitas batallas e poderemos continuar moitas cos ollos pechos, porque sabemos que é unha persoa na que se pode confiar e na que se pode tirar un vacío. Con vos, Alfonso Blanco.
teatro, a cultura, a música, etc. E temos que agradecer a Kenia e sobre todo a Manuel María porque ele entregouse totalmente ao noso povo, non? Todo o que fixo foi pensando en devolverlle ao povo o moito que lle dou a ele o povo, como nos dá a nosotros e nosotros. É un gran escritor, pero penso que ainda é moito máis importante a súa ética, a súa coherencia, un home insobornable. Vos aquí me diga, tuve as oportunidades de estar con ele algunas veces. A ilusión de ler a teatro da Galicia, ese primeiro poema do libro Versos do Lume Babilone, onde di que pensa ainda repercorrer todas as parroquias de Galicia, non só da nosa de aquí, sino tamén da Galicia emigrante. E temos que agradecerlle a él, pois que nos deixara esta obra. Ele sempre traballaba pensando en nós. Por exemplo, esta obra de teatro realmente fixo distintos xéneros de teatro tamén, desde aquel auto do Taberneiro de 1954, pero fixo farsas, pero o máis importante este documento histórico, non unha historia rigorosa, non era un historiador, non era o seu objetivo, sino máis ben buscaba acontecementos significativos, persoas significativas, que axudasen sobre todo aos nenos, aos mozos, a entender esa historia nosa que, como dicía Beremini, foi nos negada. Entón, deixamos aí de libros como Soños na Gañola, Roberto Bentoseire, pero tamén estas obras de teatro. Por exemplo, tamén Abril de Lume e Ferro, que se representa ali ao aire libre en Carral todos os anos, sobre a Revolución de 1846. Ele trataba, xa digo, de erguer o noso povo, asoballado, colonizado, para darlle ese espírito que nos axudase a todas e todos recoñecer os fillos do povo e, sobre todo, como ele entregar a nosa creatividade pois para ben de todos e de todas. Por iso, xa digo, Manuel María, aparte de ser escritor, foi un home digno e temos un pouco que celebrar ali onde estemos a súa memoria. E vivía, xa digo, relacionado coas asociacións. Por exemplo, fixo obras de teatro porque un grupo de teatro lle pedía, como lle ten pedido tamén a Kenia, Fuxen os Ventos, grupos de música nosa, pois un poema para musicar, para cantar. Ali estaba el, costaralle as horas o esforzo que tuvese para poder ofrecerlo. E igual fixo coas obras de teatro. Algunas foron encargas que lle fixeron grupos mesmo que despois representarían na mostra de Rivadavia. Ele estaba continuamente a carón do povo, a pé de obra, e vos teredes esa experiencia cando queríades que viviese aquí, anumearnos con esa palabra inocente que está aquí ainda viva, pois aquí se presentaba. Nunca tiña reparos, era un home tremendamente xeneroso e acolledor. En esa liña temos tamén que agradecerlle esta obra que hoxe imos escoitar. Tamén había unha gran comunión co grupo Aquendia, moi demostrado ao longo dos últimos anos, dos verdadeiros anos da súa vida, e penso que son as mellores voces, as voces limpas, eses cantores que de verdade tamén están insertados no noso povo, na alma do noso povo, os que poden transmitir a voluntade, a intención e a teima de Manuel María mientras estuvo con nós e sempre, porque sigue aquí no medio de nós. Abordando lo que decía Alfonso, podemos contar con unha anécdota a Manuel, a confianza que tiñamos, estes pequenos, conocíamos a Manuel, chamábamos para cargar de textos, era o noso poeta de recurso. E eu lembro cando ele tiña feito aquel poema do bando do alcalde, un bando utópico, ecoloxista, no que decía
dicía prohíbese que medren porque si as flores do xardín municipal. Pois aquel poema quixemos dar nos un trastoque e acordan a mí de chamado por teléfono, xa estaba na Coruña, e chamei e dixen, non é, mira, que queremos escarallar un pouco o poema. Dixo, pero hombre, non fagades eso. Dixo, non, non queremos empezar en inglés. Quita daí, non me fagas eso. E dixo, non, é para criticar a Paco Vázquez. Dixo, rompe por donde queira. Ele tiña sempre, claro, como Paco Vázquez fixera aquelas declaracións de que mandaría os seus fillos a Londres a aprender inglés, pero que é un gallego, que cualquier, non? Bueno, isto viña a conta do que dicía Alfonso. Decirvos que tamén queremos desde aquí aproveitar para dar as gracias por vir e por estar. Nós tamén, os da Kenia, somos resultado de moita xente que nos antecedeu, que contribuiu ao esclarecemento do noso pasado para construir futuro en propiedade de presente, confirmándonos e afirmándonos o coñecemento e o amor ao propio. Para así, desde aí, poder amar canto se nos venha en gana, mesmo alleo. Grazas pola vosa generosidade. Sabede que os poemas dos nosos autores conmoveron-nos previamente a nós e provocaron a súa mestría que nós tamén os quixeramos recitar, declamar con vehemencia, poñer en soporte musical, converter en canción e deixar así que voen cos nosos ventos, sorteados de nubes, de néboas, de fumes e de salocos. Ninguén se chama engano. Non son moitos os que así o fan. Algúns sequera nunca o fixeron e outros viven de rendas, o que fixeron outros. Intentan arredar sentimentos alleos e nunca por eles sentidos. Eses son, efectivamente, os que exercen de cantantes, mas nunca cantores. De todos os xeitos que aquí tedes, a quen leva casi toda a súa vida sentido en primeira persoa, para logo creando na verdade das palabras que reflictan e evoquen os trazos dados polo seu autor, interpretar aquel iniciático sentimento. Para falar diso e do poder da palabra, da poesía, vamos presentar a outro amigo que ven con nós tamén a moitas mesas redondas de distintos temas. Está hoxe aquí o David Zotero. O David Zotero fixamos por donde o coñecino cando estábamos os dous denunciados por dar clases en Galicia. Foi a que se digo a él por dar clases en galego e a mí por dar clases de galego en galego. Tiña o seu primorosa voz, sempre acesa, rese forte, escritor, mestre apaixonado, puntual, da causa galega que non descansará mentras non se nos devolva o que é noso. En custo de dignidade e memoria, activista dos sentimentos e clarificador das sombras, encantador da música dos aniceres, dos recantos de luz en clave da amor, loitador desde mesmo as denuncias aquelas que nos perseguían por dar clases en galego, os dous, casi como hoxe. Membro do Pedrón de Ouro, da Fundación Alexandre Bóveda, da Fundación Castelao, membro tamén de Irmandade Manuel María de Algachá e é un amigo fiel.
non me dices. Ven comigo, África, de pantalóns de fantasías e baixemos a rúa e bailemos o baile fatigante dos veciños e o butaque humilde das lavandeiras. Escoitemos o pandeiro de tan angustioso mentres os corvos vexían os vivos agardando que se volvan cadáveres. Ven comigo, África, dos escenarios occidentais, a descubrir o mundo real onde millóns de persoas se irmandan na mesma miseria. Na mesma miseria, detrás das fachadas de democracia, de cristianismo, de igualdade. De democracia, de cristianismo, de igualdade. Con estas palabras nosas, postas nos versos irmandiños de Agustín Neto, e así eles tamén denuncian falsedades no poema do libro editado a cargo da responsabilidade do poeta amigo de Terras de Chantada, Xosé Luis García, e a tan fermoso título, Sagrada Esperanza, quero dar comezo a esta minha intervención vocacionalmente irmandiña, e tamén pois agradecer que me invitasen a estar aquí hoxe entre amigas e amigos. E nesta terra do medio, así nomeada a Maravilla, polo poeta de Guía Antagolada e de Melide, corazón xigante que compartira toda a amizade, Xosé Vázquez Pintor. Terra do medio, no seu tempo, e máis que nunca irmandiña, se mate máis que nunca violeta neste marzo de primavera e ano para a eternidade de anos de muller. Pois así tamén, a permiso de vostedes, no contido novo e patriótico que hoxe nos trae aquí a estas terras, non quero, nin debo, deixar pasar un minuto máis sen manifestar a miña, e coido que tamén será de vostedes, solidariedade co editor galego, referente nacional de quen somos este povo, povo do galego, Francisco Pillado. El, por galego de ben, sofre exclusión por dar exemplo de coherencia a toda generosidade, a toda militancia en Galicia, por lo mesmo, así por retorcido, digo, que retorcido, por non dobrar, van e dentro do goberno de San Caetano, ao que non lle chamarei galego, porque non quere ser, e con toda a prepotencia, que non con democracia, van e collen e dan orden de o votar e de o excluir da organización do premio Repsol de Novela. E todo por votar corda, nin camarín, nin banda, nin consentimento, nin parabéns ao que están a facer os do goberno de San Caetano, fundamentalmente a respecto da nosa lingua e da nosa cultura. Mírense a eles que por facernos tanto mal piden respecto. E excluen a Pancho Villada por ser un amoroso do noso idioma, por manterse íntegro nese amor e non compartir cos do goberno outro que lle teñen a nosa lingua galega. Sí, eses petimetres que se arrogan gobernar democráticamente e non é verdade que pronuncien máis nada que iso, que pronuncien a palabra liberdade sen sentira nin vivida, e que cos votos do noso povo exercen o poder contra nós e non gobernan para todos. Eles que gustosamente tratan de exterminar o máis esencial da nosa identidade e determinación, a nosa lingua galega, e veros aí como si nesa destrucción, como a iso si se entregan gustosos dunha forma faismente. E por iso terán que pagar, antes ou despois, terán que pagar por estas atrocidades e prepotencias chulescas e sobre todo ilexítimas das que fan gala e teñen a gala facer. Non pode haber impunidade para eles nin para as súas obras. E a pesar do mal que sempre fan, posto na nosa loita irmandiña de século XXI, no chamo e abrazo do que fomos naquela outra, e co que queremos ser, eles non van conseguir que marchen as nosas arenas de povo e de nación. Non van conseguir a nosa desaparición e apagar o carro. E así, no miolo corazón irmandiño do que hoxe nos chama, nos convoca, o de presentar unha obra de ben, diremos que esta quere ser a música e a letra, a toda voz, unha axuda de saber con sabor na historia para o futuro en expresión limpa, crítica, libre, decidida. Non se trata dun momento, non é un fume que pasa, nin unha raiola na cena. Esta obra dos da Quenca, a poesía de Manuel María, constitúe un referente de atención
un amparo á nosa historia, unha claridade necesaria, unha emenda rigurosa chea de luz, é verdade, ao que a aposta mal nos contaron, ou ao que nos calaron, ou nos silenciaron, ou mentiron. Este libro accedeu aos Irmandiños e a Kenya, a unha vez foi o Trebón, de Manuel María, neste presente escuro edificio que padecemos no povo galego, constitui unha dose necesaria de enerxía colectiva, a toda esencia para buscar, para descubrir, para disfrutar e para interiorizar estima. E así, aportar contigo ao proceso necesario e difícil de reconstrucción nacional e popular, Irmandiña, pois, activado e dinamizado na memoria, na verdade e na justiza. Proceso que supera de vez a ese efeito gubernamental controlador a golpe de decretos contra falsas imposicións e de leis de preocupantes e asombradas convivencias de peores igualdades para provocar intencionalmente unha parálise popular que pretenda non pensar, non recordar, non actuar. Dixe que unha vez foi outro mundo. Pois ben, pois agora ten que volver. Agora, a toda a enerxía irmandiña ten que producirse o Trebón irmandiño do século XXI. O diareo, ademais, antes de chamarse as columnas de Hércules, se chamaron columnas de diareo. E hai que tener en conta que o camiño de peregrinación que se chamaba Heracleo, o camiño de Hércules, que Hércules, ese 12 traballos que ele fai, siguen as 12 constelacións do ceo, e todo eso acaba sempre no ceo. Onde acaba Hércules? Lesando con Xerión, aquí, en Galicia. Bueno, pois antes de Hércules estaba o camiño de Riaño. Quero decir isto, nuestro psicodramático, que Galicia é verdadeiramente o eixo cultural de Europa, a que dá sentido a Europa. Sin un camiño, digamos, eterno, pois Europa sería un conxunto de povos distintos. O camiño é o que dá sentido e o foco dese camiño somos nós, porque éramos o final do mundo que se pensaba antigamente que o sol morría e a xente viña a peregrinar aquí porque sabían que o sol, despois de morrer, resucitaba o día seguinte e morría tamén no ano, pero resucitaba logo na primavera. Todos os deuses, fixados, morren cando morren en inverno e resucitan en primavera. É unha imaxe da natureza, unha metáfora. E por eso venen, así como o sol morre en Galicia, pensamos que seguindo os seus pasos, indo ás illas dos benaventurados, ese paraíso mítico, nós tamén resucitaremos. Por eso Galicia, na mentalidade da cultura universal, é absolutamente emocións importantísimas no marco irrepetible, singularísima que procede en primeiro lugar do poeta que cantou entre as terras e que o músico amosa cargando a súa particular xeito interpretativa. Os que xacemos cantores cábenos a satisfacción de saber que algunhas das nosas cancións chegaron a popularizarse e a dar divulgación a poemas e versos dos nosos confiados e credos autores, todos eles da nosa consideración e estima. Sobre todo por esclarecer coa forma da palabra, coa integridade de quen non mente, a orixe dos males que nos arrodean, contribuindo a facer normal o que é normal, como é o caso da nosa lingua, hoxe ameazada de novo por a mentira, a intolerancia, a ignorancia e os rancores que queren seguir marginándonos. Inventan problemas onde non había problemas, confunden e confabulan sen repartos sospeitosos, como aquel que rouba e que apresuradamente quere repartir o beneficio antes de descubrir e ten que amosar entre medias e que non é ni moito menos da súa propiedade e mesmo raría en discusión acerrida reclamando os seus dereitos, proclamando a liberdade eses que nunca tivo nin ten e que nunca lle pertenceron reclaman o dereito de ternar
contra o dereito de pertenza. Pois ben, desde esa verba cesa fluida que trasfega sons, nós tamén defendemos e defenderemos as minorías, a vontade do pensamento plural, onde aparecen os erros e as certezas, a defensa do propio. Hoxe, quizáis, desde o dereito a soñar a ser quen somos. Pero chegará, ten que chegar o día porque sempre vence a esperanza. E esa, decididamente é nosa, e non naceu que non a poida sequera ocultar. Vou presentar, a partir destas verbas, a Felipe Senén. Felipe Senén López Gómez. Naceu no Carballiño, é arqueólogo galego que estudou filosofía e letras e especializouse na historia da arte, museólogo, fundador de moitas asociacións de dinamización cultural, sensibilizador da riqueza patrimonial de Galicia, tanto material como inmaterial e tradicional, autor de múltiples libros e, por se non lo dixen, un bo amigo. Amigo de amigos tamén, dos máis estimados, cordial e cabal desde sempre nesa loita cotián que precisa de seres que erguen a cada ínfimo desde as mesmas pinzas que nos queiman vivos e enchidos da honra e da fachenda de ser quen somos e ante todo o mundo. Amigo do Manuel María e culpable sin dúbida daquela esta nosa amizade de corrir e de presente e sobre todo sementador de esperanzas e venceres. Veredes cos ollos a verdades. Veña de onde veña e vaya para onde vaya, un sempre ven e sempre vai para este Carrefour, esta encrucillada onde nace a feira, onde nace a romería que é Melide, non? Melide, sabemos ben, os do Carballiño levámonos tan ben, non? Desde a vaca linda que va polas feiras, dende os gaiteiros, dende tantas cousas, non? Servidor, cando vai do Carballiño á Coruña, non pode ser de outro xeito, ten que parar na pulpeira de Melide, porque o don Manolo, o Charrancos e o señor María estaban moi vencellados, porque o señor Manolo era do Carballiño, non? E ver aquí o Mingo, o Barbado, como sempre, con esa lealdade da terra, e ver arriba o oculeiro, o gante pintor, e xa de tan bello nos coñecemos, estar entre esta música daqueña, de Mini e Mero, que está feita, nos camiños nace onde está a guiada, onde están os báculos dos viaxeiros, dos frades, de todo o que pasa polo camiño e nace a palabra, e nace a música, non? O rinxer do carro que vai, e o arrieiro vai cansada, vai, arrieiros de Moraña van polo paraño arriba, mocías de vina bocada de llagar negocida, a zanfolla, o rondón da gaita, a nosa música polo nariz, como a canta o Mini, e como canta o Mero, e como canta Bob Dylan, e incluso os Beatles, a música céltica, a música atlántica, esa Galicia sempre aberta aos camiños, que é onde nace a palabra, cantando e contando naceu o camiño. Se non é verdadeira a tumba de Santiago, é verdadeiro o pórtico da gloria, feito polos canteiros, para facer un arte nobre que trascende o tempo, e non os conexos des canteiros de Artegullo, e tanto payaso que non lle interesan as nosas batallas. Non podemos dicir encetar, porque encetar é enceta do queixo, como quedou claro na aldea a palabra encetar, pois encetar é iniciar, vencellar as vacas non se pode dicir, vencellar é vincular, xunguir é xunguir as vacas, é unir, pódese dicir, o que estamos facendo é dialectalizando o idioma galego do idioma castelán, non? Pois empecemos a ser irmandiños, aquela palabra que dicíamos vellos galeguistas, que eran humanistas, a irmandade, non? Deus frateste Galicia, era o que dicía naquela época medieval, non? Que Deus, o Deus verdadeiro, o Deus da justicia, o Deus do dominum vobiscum que está entre todos vós, esa forza do povo está verdadeiramente ca xente popular. Pero hai nobres que indudablemente arrastran tras sí, como hoxe, aqueles pailaniños que os van seguindo detrás para logo usalos, non? E efectivamente, dixos aquí, esta historia nosa, que sempre diu que Oudillos, Breogán,
conquistando mundos e todo eso, e detrás, pois, os pobriños, vasallos, e os lanzós, e os condes de Lemos e outros, que tamén levaban, pois, esa xente que se estaba rebelando definitivamente uns contra outros. E ao final, o que fixeron, había revolto ganancia de pescadores dos reis católicos, ainda hoxe, os grandes títulos de Galicia, que nos ten, e as grandes propiedades, é a Duquesa de Alba, a Casa de Medina Celi, a Casa de Medina Sidonia, etc. E se nós viaxamos polo mundo, pois vemos que a Universidade de Salamanca, que vai a Cáceres, que vai a Úbeda e a Badajoz, indudablemente somos Fonseca de Santiago, ou somos Ulloa, ou somos Sarmientos, e por ter grandeza, pois o reino de España, incluso o reino do mundo, ao final, que nos dixeron, eran galegos que estaban detrás, a Casa de Trastámara, e tantas cousas vinculadas ás casas portuguesas de Braganza, que emparentan hasta o trono da raíña de Inglaterra, non? E por dicir, hasta aquel Pedro Madruga, conde de Camiña, que desaparece da historia e métese por donde, se sabe donde, tan vinculado ao Soutomaior, hai estudios que incluso, que xa o tempo dirá, a ver o que pasa, que din que hasta pode ser Cristóbal Colón que cambia nome, non? Como non había medios de comunicación, nin había periódicos, nin había internet, nin había nada, pois, en fin, non? O sea, que se houve un país que nunca estuvo ensimismado como se nos meteu no miolo a todos nós desde pequenos, que abriu encrucilladas, que abriu camiños, que abriu portos, faros milenarios, murallas como as de Lugo, catedrales e de onde saíron incluso grandes prelados que facían que a Igrexa fora única, católica, apostólica e compostelana incluso, non? Como foi Xerquire, que rivalizou ca propia Roma. Pois díxenos que somos aquí ensimismados porque el gallego, etc. Pero nós, home, que vamos por o mundo adiante e dicimos a palabra Melide e con ela abrimos portas en Suíza, en Australia ou donde sea, porque nos vamos criando pois nese andar mundo, non? En andar camiño, esos nosos vellos camiños que están ruídos e feitos polos pés dos homes, non? E das mulleres para tripalos, donde naceu o verbo, donde naceu a palabra, donde naceron tantos cantares e tantas cancións verdadeiramente nosas e con identidade. Ah, sí, pero estamos nas cuestións do noso tempo. Aquela encrucillada da feira e da romería fixos un carrefour. E a cultura magdolarizouse. Aquela cultura que estaba nas lareiras e nas casas fixos unha casa da cultura. Aquela cultura que estaba na vila e no pobo fixos unha cidade da cultura. E aquela cultura que nacía e brotaba, pois fíxose a cultura dun acto cultural, a cultura do Día da Muller, do Día da Patria, do Día do Neno. Ai, cando unha cousa se dedica un día, indudablemente, é que as cousas andan mal. E xo dicía o noso gran mestre, que tamén rezaba o rosario e creía no Dios da Justicia, que era, por exemplo, Bóveda ou Castelao. Plantar un arboliño para dar sombra e dar cobillo e dar froitos e protexeron os estacas. Ai, temos que protexer o arboliño con estacas. Medraron as estacas e o arboliño secou. Benvido sea aquella, leal a Manuel María, leal a terra, que nunca cobraron nada por nada, que nunca se montaron en ningún coche oficial, que están aquí en Melide hoxe para falarnos dese mundo de antes que é como o de hoxe. Quen quere dar un paso adiante ten que ter o referente de atrás. Non hai un porvir, se indudablemente non hai un pasado. Non hai follas verdes, se non hai unhas reiteiras. As reiteiras é a fundura da terra, a tradición, a identidade, a luz é o sol, a donde medra o xermolo, a donde medra o porvir. Por iso tamén eu estou aquí para ter sempre fe e lealdade na nosa terra e sempre desconfianza nos fidálgos e nos nobles que nunca nos van levar por bo camiño, onde nace a palabra e na encrucillada, no povo, no dominus vobiscum, en todos vos. Pois nada máis, a continuidade. De
sacerdote Don Manuel Espiña. O problema é como é a cara de Deus. A cara de Deus ten barba, ten ollos azules, como Robert Taylor, Robert Redford. A cara de Deus, xo dixo Elias, aquí, é os dous cabos, comunir o cabo do Oriente e o cabo do Occidente. O cabo da vida co cabo da morte. Collemos o cordón, os dous enigmas, e unímonos e saímos a circunferencia, que pode ser hostia, comunión, cáliz, e a mí emocioname cando o sacerdote di a misa e collo o cáliz, que é produto da terra e do traballo do home. Aí nace o idioma no traballo, que o viño e o pano é o mellor da cultura, e ao final comulgar de todos comer. Eso é preciosísimo. Pero ao final acabamos facendo de todo eso unha misa e unha liturgia. E Galicia non é nunca unha misa ni unha liturgia. É un xeito de ser. Ese nós, plural e majestático, que implica os nosos pais, os nosos avós, os irmandillos, pero que nós temos que facer que sea de futuro. E cando morre o traballo, e se perde un xugo, un carro de vacas, se non están os nosos museos e as nosas tradicións, indudablemente a globalidade vai coñer outras palabras, non? E ao final arrastranos a ser os demais e non ser nós. Xa se encargarán os recursos que salen nesas listas dos multimillonarios do mundo, xa se encargarán eles de seguir estando aí a contra de uns pobrillos. Por que a pizza e non a empanada? Por que os crepés e non as nosas filloras? Pensad un pouquinho sobre isto, non? Aí nos levan unha flor e unha estrela. Debemos todos ir cantando. E non calquera cousa. Terá que ser ese canto comunitario que nos arrede de mano desa moneda falsa dos traidores, esa que logo nos aniquila como povo, para aprender desde abaixo de todo, empezando polo máis sinxelo, para aprender a querer, para aprender a querernos, para ser queridos e facer amigos, para conseguir cambiar este destino fatal do esquecemento, daquilo que nos trae de fora casi sempre, e que nos é tan aquel, tan impropio, e que ameaza con duras xeiras de invernías. Non importa. Temos que romper unha vez tanto silencio, temos que creer en nós cada mañá. Ninguna pedra poderá impedir que fluan as augas cantareiras de Icomar, e nelas cantando a súa e a nosa canción chega dentro, de salarios e lamentos, de sabiduría dos sentimentos, para con ela modelar os eixos máis duros, se fixera falta, para erguer daquelas cinzas que vos comentei antes, e iso sí, e máis nunca, sen pensar nunca en renderse, pois que xa non temos os cantores e a esperanza, auga correría e fresca, auga limpa para cantar nas pedras, aunque sexan as pedras dos castelos dos irmãos. Vai-vos falar agora Mingos, Xosé Domingos Fuciños Gómez, Mingos de Pica. Natural de Melide, supongo unha ousaría por a miña parte dicirvos nada dele que todos sabedes da bonda. É un traballador incansable a prol da cultura galega en Melide. Participou en un centro de fundacións. Eu sempre lembro dele, pois xa haberá 40 anos, por aí. Cando íamos a cantar por primeira vez Fuxa nos ventos, a Melide. Por aquel entonces pagábamos a Caixa de Aforros unha actuación. Debía ser 3.000 pesetas o que pagaba. Era no cine da rúa principal, que xa non existe. O cantor de San Roque. Non existe. Bueno, o cantor de San Roque. O certo é que era unha actividade máis, pero a xente non cabía no cine. E entón preguntou a xente que como facía para entrar, porque estaban repartindo invitacións. Dentro da filosofía daquele iniciático Fuxón nos ventos, eu que era o que estaba ao cabo daquela función, dixen que nós nin por 3.000 pesetas nin por lo que fora, pois que se podía coartar a entrada libre da xente para que lá. Falei co responsable da Caixa de Aforros e dixo que non, que era baixo invitación, e eu dixo, pois non, verdade. Se non pode entrar a xente de calquera maneira, non cantamos. Ao final,
xa pasaba da hora, o señor dixo, bueno, pois faga usted que queira, pois abra as portas. Que pode, non hai historia. Foi a última actuación que fixemos para a Caixa de Aforos, xa vedes como se pagan esas historias. Eu acordo porque quen organizar aquilo fora mí, por aquel entonces xa daquelas non. En organizar fora os salóns juveniles. Bueno, ti andabas por aí, pero non tiñas programa para. Agora era Conchito Puntero, que já está aquí o irmão. Aí sí. É verdade, sí. Bueno. Foi unha homenaxe a Chaco, o irmão da man de Seguir. Isto é verdadeira. Pois nada, xa vedes que memoria ten, que se acorda de todo, e fai ben, porque se necesita resistir poderosamente, el vai vos contextualizar este tema dos irmandiños por aquí con Terras de Medio, con vos amigos. Gracias. Como, digamos, complementar, sin dar algún dato, máis facer referencia a algunas persoas do libro, ao menos para que nos lembremos deles. No ano 81, eu fixe digamos, un barrido por Galicia Diplomática, unha revista de fins do século XIX, Galicia Histórica. Nós se boletín, que realmente miradeira, entón se metí, son fotocopias. Entón, traballo sobre o de Melide Bisbal. E o único que atopei sobre os irmandiños, a parte de que está na terra de Melide, pois é que foi membro da Academia Galega, de Concello Filipe Unido, que fala dos irmandiños e fai unha referencia a Melide. Non sei se hai máis datos, creo que Anselmo López Carreira ten algún máis, pero poucos máis que Melide en concreto. En o capítulo 8 de xulio do ano 1931, número 232, do Boletín da Lei da Vida. Abajo las fortalezas, cadera la consigna de los hermanitos. Entón, bueno, lo de que caeron todas, derrocaron cuantas fortalezas había en Galicia, excepto la fortaleza de Palma. Entón, era el plan humorístico, despois de 5 séculos, e medio que eu, non como se mantiña, entendedes unha metáfora. Foi a única que quedou en pé daquela. Pero despois que o Castelo de Melide, o Castelo de aquí, por iso chamaban o Castelo, e máis a fortaleza de Lobas. Quero lembrar de un crego como a ti, e José Manuel Campinho, para descanso, fíxenlo, que ten un traballo pequeno antigo, pero é moi interesante, nos anos 70, nos 72, 73, falando dos irmandiños en Melide. Claro, facendo referencia a Vasco da Ponte, que está facendo esta referencia tamén hoxe con Antonio Pucio Feitomino. E que había un xan irmandiño, un xan de Melide que era un irmandiño. El, o seu pseudónimo, o seu objetivo de presentar, foi xan de Melide. Pode ser unha anécdota. E pouco máis hai que falar dos irmandiños aquí, porque non hai dados contrastados, digamos, a nivel de escrita, son referencias. Xa que falaxe de Manuel Espiña, tamén, o Xosé Manuel Espiña, mas moitos falaxe de aquí, foron os primeiros a dar clase na Galiza, na Coruña, no Instituto Eusebio da Barba, ali na Praza Pontevedra. Clases, aqueles iniciación ao galego. E tamén lembrando que te fixeses de referencia a Paco Estropaños Pillado, que percebe tamén unha referencia a Don Isaac Díaz Pardo, que foi tamén artífice, gracias a Xosé Manuel Rodríguez Pampín, de que se reeditara a Terra de Melide, que volve estar esgotado. Entón, temos que traballar e todos, medidas, todo, de que se volva a reeditar. Se sabemos de que hai os problemas que hai, os ensagradelos, inicios do caso, pero é moi importante porque é unha Biblia para nós, a Terra de Melide, pero tamén é
un fondo bibliográfico interesantísimo para Galicia, que se volve a publicar bibliográficos a todo o país, e tamén hai unha referencia de don Eduardo Álvarez Carballido aos humanismos. Nada máis, quero darle gracias ao cura párroco de Melide, don Xosé Manuel Belli, por deixarnos a capela, a Xosé Cristán, por axudarnos a montar isto. Non sei se queren dicir algo máis, máis a todos os compañeiros, de que o honor de escoitarnos agora máis de contar a súa, digamos, a súa exposición sobre a primeira revolta en Europa. A primeira revolta, digamos, a nivel reivindicativo, vamos a falar da primeira revolta en Mandina, e da segunda, e dos comunarios, da primeira, que se saiba como en Europa. Darles gracias a eles. Non sei se vai fazer referencia, pero igual, o digo que aquí naquela mesa están aí os CDs de Manuel Tefur entregou, mas material bibliográfico, e lembrarnos de que fai no ano 1977 a Asociación Cultural da Guitlán de Lugo deu representar o Manuel Tefur e entregou, por exemplo, nós, que está Ignacio Parrao, Enrico Gavillo, eu a xuventude daquela, é que se representou a obra no convento vello dos padres pasimistas. Ali o profesor tamén actuaba o Mago Antón. Outra lembranza máis. 77. Con nada máis. Material xubioso deste traballo da manda poesía de Manuel María e na das voces militantes dos daquela. E gustaría que hoxe nesta terra do medio ecoase para todas as direccións un sentir que se note en comunión de dignidade, que se proclame irmandiño e que se diga que procede da xente en acción de digna memoria, para decir sentidamente basta de que nos invaliden, basta xa. Que os poemas do Manuel e as voces da Quentia a todos éramos irmandiños resoen comprensivamente a voces limpas de verdade por todos os espazos populares de ben, de esperanza e de loito. Que se acompañen dos chirleos das nosas vidas por calquera hora e día e así nesta primavera. Que se volvan cantar de semente e de recolla para apañar brillos de integridades de todas as mulleres e homens de Galiza. Que non sexan solamente letras para palabras que pronunciar, nin voces que olvidar, e que pola contra sexan auténtica acción dinámica de vivir para vir, que latexen en nós, indo por os universos que sufrimos, para conquistarlos de vez e liberarnos. Velei hoxe, neste Irmandiños, a nosa historia, a nosa lingua galega irrenunciable, nos poemas, nas voces, no canto, nas ideas. Esa unidade para a lume de acción digna de mordura, na identidade determinada a toda a irmandade, con todos os deberes que nos agardan, con nosos proxectos de dignidade para os desexos legítimos dos que como irmandiños galegos, nesa maravilla, queremos ser.
As soidades e aliñas non hai que se capa de lembranzas e lancellos. Por iso nós, cantando e trasfegando o aire polas gorxas, queremos contribuir ao rebate, ainda non feito da nosa identidade, da nosa historia. Cantando pretendemos tamén reconducir o amor á terra a que pertencemos, poñer en evidencia o agradecemento en verbas de amor a esta nai original da que estamos tan honrados e satisfeitos, pero tamén cantando descargamos as nosas iras e señoreiras, as nosas enerxías en defensa do noso, de nós, puro egoísmo. É por iso, por egoísmo, por puro egoísmo, o noso verbo en defensa persoal diante daqueles que nos atacan ou pretenden roubarnos o que é noso. Presento-vos agora, vedes que deixei intencionadamente para o final, pois aqueles matices, aqueles trazos que máis se relacionen cos verdadeiros feitos, coa historia. Vou presentar agora a Alfredo Elias Martínez, arquivista, bibliotecario, escritor, pintor de dibuixos e grabados de cadros como aquel que tedes ali, natural de Fresedo, Navegondo, é graduado en Xeografía e Historia, autor de múltiples libros e artigos de investigación e que vai contextualizar esta andeira que mantiña coa zona e coas zonas que nos rodean, mesmo pode ilustralo con montón de datos que non están sabidos nin coñecidos e moito menos divulgados. Non vai a ser que nos entenemos como foi. Boas tardes a toda a xente de Melide que está aquí, un día tan xuvioso e non sei que a todos. Eu veño de Betanzos, pero eu nací nunha aldea de cerca de Betanzos, que eso para mí foi unha gran sorte, porque eso me permitiu ter as duas culturas. Non me nací nunha aldea, que nací nunha vila, no Salvador ben. E, bueno, pois intentei a minha maneira, que un zapateiro, músico e campesino, de todo. Pois intentei, digamos, sobrevivir e rematei, rematar en Betanzos no mundo da cultura, que é un mundo que aparte de intentar poner a miña familia, pois a mí me apasiona. E unha das cousas que fago é, desde hai casi 30 anos, é intentar rescatar a imaxe dos galegos na Idade Media. E, bueno, pois busco, hai nenos, hai vellos, hai mulleres, hai carleiros, hai todo o que hai reis e niñas, e un pouco na liña que dixo Nero e tamén Mini, hai que sacar a luz eso, pero eso fixeron eles tamén no mundo da música, porque Mini e Nero, a Quencia e toda a súa trayectoria increíble na música galega, non solamente é facer unha serie de cancións, ademais a oír sempre dos grandes poetas, sino tamén rescatar a música que está perdida, pois na memoria dunha vella, dun vello, e eses tentos de cancións estamos precisamente, eles rescatamos, estamos en un museo de pouco galego. Penso que é unha das laburas máis importantes que se fixo nese senso e hai que seguir facendo, porque, por exemplo, en Irlanda xa hai, ahora 100 anos, no século XIX, crearon unha institución para rescatar as lendas do país, e gracias a eso, que ocorre? Pois que Irlanda é o país que máis lendas ten. Non é que sea o que máis lendas ten, pero esa institución que se foi aceptando, se dedicou a rescatabas e se conserva. Aquí nunca se fixo eso, o sea, porque o romantismo, pois imaginamos a empresa que podía ter, e nas de ahora, que deberían ter, pois, bueno, tampouco pode ficarse muito por eso. Pero estamos nós, por eso os irmandiños teñen sentido e son un exemplo, porque que era eso das guerras irmandiñas? As guerras irmandiñas, en la que Carlos Magno non nacera en compañía, pois é unha loita de clases, porque, por unha parte, están os campesiños unidos aos burgueses das pequenas poucas vilas que había en Galicia, e esos loitan contra os señores de castelos, de exército, os
absolutamente asoballantes, que, ademais de poñer uns impostos terribles, pois de corbar e facer o que daba gana. Ademais de eso, pois tamén tiñan unha serie de fillos, facían seguramente as mulleres o que podeis imaginar, e eses fillos, esa cantidade, vamos, absolutamente do normal, pois os daban a criar tamén os campesinos, e era un dos cabreos fondos que había na terra. O cabreo e as razóns do cabreo deberon ser suficientemente importantes porque toda a Galicia se notou. Eso non ocurre por nada. Non propaganda, eso ten unha base real evidente. E como consecuencia, se sabedes que prácticamente todas as ruínas de castelos que vedes por aí son de sempre. Porque o castelo, hoxe en día, é un patrimonio a cuidar, ese mundo do feudalismo, ou non do feudalismo medieval, pero en aquel momento era o arquivillo de xentes que asoballaban o povo. E, por lo tanto, tamén era un símbolo de eso, e se especializaron en retirados, les empezaron a quitar as terras do baixo, les metían lume, bueno, e era unha auténtica festa, e todos ali rodeando o castelo, con festas maderas, para o castelo. Que podemos concluir do tema dos irmandiños? Bueno, as guerras irmandiñas foron as guerras máis importantes da historia conocida de Galicia. Pero foi unha guerra civil. É dicir, que foi unha guerra de galegos contra galegos. Eu hubiera preferido que fora unha guerra contra un invasor. Eso ocorreu despois contra Napoleón e as súas tropas. Verdadeiramente aquí Napoleón tuvo que salir disparado. Foi outra maneira de pelexar, pero digamos que na época irmandiña hai que reflexionar neste sentido. Por outra parte, tamén hai que reflexionar matizando, porque ademais de campesinos e burgueses, tamén había a beira dos irmandiños, había gregos. Non digo que estuvera a iglesia, non, eso sería excesivo, pero había gregos e había fidalgos, algúns líderes importantes eran fidalgos tamén. Eu trouxemos aquí este cuadro que son xentes de Melide. Bueno, o cor do puxen eu, pero o dibuixo responde a uns sepulcros que tedes aquí na iglesia de San Pedro, que se chama de San Roque, San Pedro. E son dous notarios e unha muller. O notario é Rui López, o outro notario é Diego García, e a muller que é a muller de Rui López chamase Inés Eanes. Porque trouxen isto e ten sentido aquí? Bueno, non sei se eran irmandiños, probablemente sí, pero ten sentido porque moitos notarios e escribanos do Concello de Galicia eran líderes irmandiños. Algún era capitán e outros eran alcaldes de Irmandad. De tantos, isto está perfectamente documentado, e por eso, digamos que das pouquísimas imaxes que nos quedan dos irmandiños, pois máis ou menos isto é o que podemos ver. Ahora, reflexionamos sobre estas imaxes. Bueno, son a capa alta da burguesía, non son nobreza, pero imitan en algúns aspectos a nobreza. Tenen espada, que propio os nobles, os burgueses, e mesmo utilizan escudo tamén, escudo que é máis propio da nobreza, porque os escudos sabedes que, antes de ser un símbolo, é un elemento de protección na guerra. E, bueno, chegado hasta este punto, pois quedaría a reflexión final de cales son os castelos que Galicia ten que derrubar. Eso deixo para meditar, porque tamén hai outra cousa que me chama a atención e tócanos o tempo de hoxe. A mí a veces dá unha sensación de que nos vamos dentro como unha semente de señor feudal que está aí. Podemos ser ao mellor moi progresistas, moi de esquerdas, moi nacionalistas, o que vos queiráis, pero é que aquí que nos empezan a dar un cabo. Bueno, ao mellor, ben, pero suben no su cabo. Hai un umbral aí
ao partido local, esa semente de señor feudal empeza a agromar, empézanos a entrar a necesidade de ter unha gran mansión, empezamos a ter gustos, pois, que se xogaba tenis, que se xogaba golf, nunca xogamos a eso. Os coches oficiales nos encanta. E digamos que a reflexión vai no sentido de que unha das loitas principales que temos que ter é pensar que é o que levamos en dentro. Porque o feudalismo, tens que saber que non é solamente da Idade Media. O feudalismo era esa da época dos castros. Os castros funcionaban en sistema feudal. Había nas grandes terras eses nomes en la queda en Galicia, Santos, Negros, etc. Había un castro maior, alrededor do cual había outros castros que funcionaban en régimen de feudalismo. Por lo menos é unha das teorías que funciona. Despois, teño unha tentación de falar outra cousa, pero non quería falar demasiado. É que iso era a mí que nos habían probado. Por exemplo, a importancia de Galicia. É que eso... Vamos a ver, unha das últimas teorías que se teñen sobre Galicia, que non son nosas, son de italianos e de xenetistas británicos, é a seguinte. Digo xenetistas británicos que a maior parte das illas británicas procede da península ibérica, que son o Gran Noroeste, que é o sitio, é o paraíso natural, e que desde o final das glaciacións está mandando xente para as fronteras. Porque este é un paraíso, pero un paraíso que produce máis xente, chega un momento que ten máis xente que soporta, e logo a xente marcha. Pois estamos emigrando según estas teorías e estudios desde aproximadamente o ano 2000 antes de Cristo, es decir, desde o final da glaciación. E claro, estamos emigrando pues, toda a costa atlántica, as illas británicas, boa parte da península ibérica. Xa sei que non queres ser galego, pero probablemente o sexa, e a xenética o irá dicir. Aparte de que xa sabedes que na Idade Media as poboacións da península ibérica estaban sobre todo con galego. Bueno, eso quere dicir? Pues quere dicir que aparte da xenética levamos cultura. E outra das teorías, o celtismo, é que os celtas non eran uns señores que nos invadiron a los afugios, non, sino que a cultura nosa é un dos grandes focos europeos de cultura celta que agroma dentro da propia terra. Ao longo desde o Neolítico hasta os tempos históricos. E, por tanto, esas terras do occidente de Europa, da costa atlántica, que se chaman celtas, son os nosos fillos culturales. O mismo que cando nos recibimos de Hollywood o Halloween e dicimos, se están esos co Halloween. O Halloween é noso, rebotado, vai a Irlanda, de Irlanda vai a Estados Unidos, e aí non lo rebotan vía as películas. Quero dicir que moitas desa xente que a veces sabemos como extraña, son os nosos fillos culturales. E a lingua que nos falábamos antes do latín, pois é unha lingua que ten que andar por aí por Gales, por Irlanda, eu acórdome que o Bretón Romero un mes falando desto dicía que, ainda que o galego ten moitas linguas, moitas palabras latinas, a estructura sintáctica é celta. Bueno, eu non son filólogo e eu lo explicaba, pero penso que por aí hai unha idea de cuestión importante. E despois non me quero alongar porque, bueno, en fin, está, por exemplo, o tema do Camino Xacobeo. O Camino Xacobeo que é un invento do século IX, máis ou menos, pero o que non é invento é o camiño. O camiño é prehistórico, e é un camiño de peregrinación que ven aquí xa desde a prehistoria, se perde no tempo. Fíxense, vou dar un dato. No Facho de Donón, que está frente ás Illas Cíes, aparece un santuario de peregrinación con 200 ou 300 salas do século I, segundo, terceiro da nosa era, dedicadas a un deus chamado Perobreo. As aras poñen pro salud, é dicir, que a xente se ve que os animados seguramente levan a ara por ali arriba polo camiño como que non se vai de rodillas, non? E chegaban arriba, ofrecían por a salud deles, dos fillos, etc. Bueno, pues resulta que Perobreo, que é o mismo brialeo, este brialeo atopamos xa na Ilíada, que
que é a Ilíada, de Homero, é do século VIII antes de Cristo, pero é que se remite, a Ilíada remítese a personaxes históricos e acontecimientos do século XIII antes de Cristo. Quería dicir que aí hai unha relación moi potente. Ese briareo da Ilíada é un xigante que está habitando a vida de Zeus, etc. Pero ten unha relación moi forte co mundo oceánico, etc. Unha das investigacións nas que bueno, eu modestamente estou é precisa, pero eu só non son capaz, está clarísimo, é en ver cantas cousas hai na mitoloxía griega que son nosas, que son do océano Atlántico. O Tártaro, o pozo infinito que se sitúa na zona, o río do esquecimento, o propio briareo. Asociadas colinas dos pendais foron purificadas por lume, as vellas fortalezas medievais eran breves contos de Cifremude, Calicio e o Xeteibe dos Andrade, dos Lemos, Moscosos e Sarmiento, o povo que venceu a ruindade e acabou conxurar os malos ventos. E un rumor popular de ruiñeiras percorreu esta terra xenerosa, o povo fixo novas sementeiras e xunto ao trigo floreceu a rosa. Esta é a canción do xuramento dos irmandiños. É a que, bueno, unha vez foi o Trebón, son varios cadros moi móviles, e esta é a canción na que os irmandiños xuran aquilo de Deus que a pesca e galería hai. Labregos asomallado sempre foi
aqueles que non queren lembrar algo agacha, realmente. Aqueles que non queren que teñamos memoria, saben que o que ten memoria aprende. Os que somos docentes ben o sabemos, que a memoria é algo necesario, que precisamos, polo menos para non tropezar outra vez, reiteradamente, centos de veces, no mesmo proio. No ano 1800 e pico, en Carral, queda ali unha pedra que sinala aqueles mortos, os mártires de Carral. Dicirvos que aquel foi un intento de superar o estúpido regionalismo galego por un sentimento moito máis serio, moito máis honrado, moito máis honesto diante do mundo. Non é aquí, nin en España, nin en Europa, é no mundo inteiro que se di que unha nación é aquela que posee unha cultura propia e que nela se move desde a historia dos tempos, que ten un idioma para manexarse, que ten mesmo unha cultura gastronómica, unha cultura xeográfica, unha cultura histórica, que ten un pensamento, un credo, uns mitos, uns ritos, un acúmulo de cousas que non se poden improvisar da noite para mañá, sino que naceron moito antes de que a memoria viva recordo. Entón, a nós como povo, como nación, lévanos negando moitos anos. Eu creo que algún de nós que nos ven xenéticamente xa aducido de alguna maneira de que temos que loitar por esa dignidade, de esa consideración. Bueno, pois este canto que ven agora fala daquela historia dos mártires de Carral, daquele intento de superar as limitacións que sempre nos puxeron para ser quen somos.
Depois cantar un papo de ser pesado.
famílias, quero voltar para Lisboa, cantar o que cantou Camões do Maranhão, pelo Rio Tejo, toda carregada de flores do Natal, pelo Rio Tejo, toda carregada de flores. Saudades de Porto e Lisboa, cantaba o Carlos dos Santos portugués de Sabadelle, cando cerraba Castaño. O seu rosto suado e a sua boca cheia de francos. O seu rosto suado e a sua boca cheia de brancos, quero voltar para Porto e olhar a pequena nau como nave o rio do meu coração. Quero voltar para Lisboa e olhar todo chiado Cervejada cidade e depois cantar o fado, beber cervejada cidade e depois cantar o vaqueiro. Tem moi poucos, agora está chovendo, está chovendo. Nós sempre, sobretudo nos últimos, así, nos últimos casos, tantos anos, nos últimos 10 ou 15 anos, facemos moito fincapé. Entonces, o anacrónico que é o noso país, hai moitos máis que son tamén anacrónicos, o anacronismo é xeral prácticamente, pero que non coñezamos os nosos propios poetas, que non coñezamos as nosas propias cousas sendo tan valiosos, dá paso, non? Díaz Castro é un poeta que morreu non hai moito tempo, que pasaría a historia da poesía só con este poema que vos cantar, pero con moitos máis, que é un poeta de dificilísima calidad. Ele escribiu un poema chamado Penélope. Penélope fai referencia á muller de Ulises, non? Cando Ulises marchou ás guerras, que non foi ás guerras, sino de Carallacas, por aí, de Gamberra, a muller quedou na casa sola, decendo, diante as tentacións ou os abusos que lle propoñían os amigos de Ulises, ela destecía de noite o que decía de día para ter sempre disculpa, non facer caso aos cánticos de sirena que sentía as portas da súa casa. Depois vai ao pelo moito ao tempo que estamos vivindo e ao tempo que vive o noso país desde hai tempo, porque sempre é un paso adiante, un paso atrás. Este
Paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus sonhos non se move, a esperanza nos teus olhos se espreguiza, para os bois e chove. Moi lonxianos se estrolla o solo mol como unha uva, rodi polves pensadas de Milanos e os sonos volves a escoitar a chuva. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus ollos non se move, e a esperanza nos teus ollos se espreguiza, para os bois e chove. Traerán os camiños algún día a xente que levar Deus é o mesmo, suco máis, suco ben, Jesús María, e toda cousa de pagar seu desmo, desorballando os prados como a sono. O tempo vai de parga más floriza, vais enterrando sucos no outono. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus ollos non se move, a esperanza nos teus ollos se espreguiza, paran os bois e chove, paran os bois e chove. Ben, máis memoria. Pude contar que vamos a decir esa tela de agora. Creo que a nós isto sempre nos necesario, se tocaba é curioso que despois de 35 anos de democracia, de transición democrática, que este Estado democrático non recorde o único período democrático que houve na historia do Estado español, desde tempos inmemoriais, que son os 5 pequenos anos da República, e sobre todo que non recorde as consecuencias da historia. Consecuencias que van máis ao lodo dos osos e das almas que están enterradas nas cunetas ou fora do cementerio. E van máis aló porque parte desa cacarexada mansedume ou desa falta de ilusión do povo galego reside aí. O povo galego foi de esquerda da Frente Popular nas eleccións de febreiro do 36. O povo galego ganou por maioría a Frente Popular. O povo galego tiña ilusións e non preguntaba ás agachadas, ás pedras,
están os ilusionados, e con eles morreu a ilusión. Con eles pecháronse as portas das casas, e con eles deixouse de falar alto e claro, porque andaban os raposos de sempre e os lobos que baixaran do monte cos dentes afiados, andaban vixiando se se rezaba o rosario nas casas anoitecidas, e andaban vixiando a ver se había algún a quen matar. Deso todos nós sabemos polo caladiño, pero nunca se soubo alto e claro. Últimamente, 70 e pico anos despois, empezamos a levantar a terra para sacar esa memoria que xa non temos. Fixemos esta canción para iso, para reivindicar as ilusións das cunetas de todos os que caeron, sin bandeiría ninguna, simplemente os que pertencían á Frente Popular, ou que no seu nome foron asesinados. A canción chamase Silencios sobre nós. Yeah.